Chantada despedía onte o abogado Sergio Vázquez Llebra, que foi alcalde do municipio dende 1983 deica 1991. Vázquez Llebra faleceu o sábado en Vigo aos 79 anos e foi soterrado onte en Chantada, nun acto no que familiares, amigos e veciños quixeron darlle o último adeus. Estas imaxes corresponden á entrega do Billó de Ouro que lle foi concedido hai 2 anos. Darlle o último adiós, un adiós que para moitos de nós vai estar moi presente durante moito tempo, non? A residencia e os inicios do polígono, a Casa da Cultura, que se restaurou tamén a casa, que se fixo tamén a Casa da Xuventude. Bueno, pero independientemente das obras, o que hai que recordar de don Sergio Leopoldo Vázquez Llebra é a súa bonhomía, non? É unha persona que eu penso que non tiña enemigo ningún. Un ano máis, o mercado gandeiro acolleu onte a Festa dos Maiores, unha celebración que quedou marcada polo triste falecemento do exalcalde de Chantada, Sergio Vázquez Llebra, que non deixou indiferente a ninguén. É un día que nos certou malísimo porque está de corpo presente un gran amigo, que gracias a ele eu fun alcalde. A pesar deste mal trago, os maiores non desaproveitaron a ocasión para intentar pasar o mellor día posible e gozar desta festa que lles rende homenaxe unha vez ao ano. Eu estaba esperando este momento porque vivo solo para bailar o tempo que me quede. Eu tamén o estou pasando ben, se é a terceira vez que veño. Hai moitos anos que estamos vindo e pasando moi ben todos. Entonces, que sigan vindo, Eso. Os condutores atoparán cortados estes días tramos da estrada que comunica Barrela co Alto das Lamas, no vial autonómico que comunica a Vila con Cea. Despois de máis de 3 anos demandando unha solución para o seu lamentable estado, estes días iniciáronse os traballos para reparar o firme. Dende o Concello de Carballedo comezouse a demandar e tramitar esta mellora especialmente dende o momento no que se paralizou a execución da autovía A56 entre Lugo e Ourense. Segundo apuntou o rexedor de Carballedo, Julio Llebra, é unha boa nova que responde a unha bella demanda, pero non deixa de ser unha solución provisional ás comunicacións coas capitais. Ahora mesmo estamos facendo unha primeira actuación que consiste en aglomerar a estrada tal e como está. Lóxicamente, mellórase moito, pero, bueno, esta é unha solución en principio provisional. O conselleiro de Educación, Jesús Vázquez, rexeitou este mércores no Pleno do Parlamento de Galicia a petición do Grupo Socialista para que a Xunta implante no curso académico 2014-2015 unha sección de inglés da Escola Oficial de Idiomas no Instituto Lama das Quendas de Chantada. Trátase, segundo denuncian os socialistas, da terceira ocasión en 4 meses que a Xunta e o Partido Popular no Parlamento respostan negativamente á iniciativa formulada polo deputado autonómico Vicente do Casar. Señor Vázquez, xa sei que non teñen vostedes ningún respeto polo traballo dos deputados e deputadas da oposición neste Parlamento. Xa o sei porque teño moitos motivos para poder velo día a día. O que non sabía, e me vou cada vez enterando máis, e que tampouco teñen vostedes o máis mínimo respeto polos seus propios alcaldes e concelleiros, en este caso da comarca de Chantada. Alcaldes e concelleiros que teñen apoiado por unanimidade nos plenos dos seus concellos esta petición, e avalada tamén pola propia comunidade escolar. As obras de reconstrución do muro de contención do paseo fluvial do Asma á altura das piscinas municipais continúan a bo ritmo de execución e poderían estar concluídas a mediados do mes de xullo.
O delegado do Goberno en Galicia, Samuel Juárez, acompañado polo presidente da Confederación Hidrográfica Miño-Sil, Francisco Marín, e o alcalde de Chantada, Manuel Lorenzo Varela, visitaron esta mañá a zona para comprobar in situ o estado destes traballos. Trátase da recuperación do dique que se viñera abaixo a causa da suba do caudal e a forza da auga a raíz dos temporais deste inverno. Observar que as cousas marchan a un bon ritmo, xa dixo o alcalde con moito acerto, estas obras no dominio hidráulico van máis atrasadas que as das costas, precisamente porque nos ríos hai que esperar a que baixe o cauce para poder traballar, senón non se pode traballar ben. O pabillón deportivo de Chantada albergou onte pola noite a festa de clausura das actividades deportivas municipais. Centos de rapaces participan nas distintas disciplinas que se imparten durante o curso e das que onte puidemos ver cumprida mostra. As gradas do pabillón víronse ateigadas de pais e familiares que quixeron acompañar os rapaces e rapazas nesta xornada de peche das escolas deportivas. O porteiro do Granada, chantadino de orixe e de feito, acompañou as autoridades, colaborou no habitual reparto de medallas aos deportistas e asinou autógrafos. Dende o goberno local valoraban o remate da tempada. O balance é moi positivo, acabámoslo de ver, non? Cerca de 500 inscritos, contando pois nenos e adultos, e estamos moi contentos de como responden os rapaces. Así de ben o pasaron moitos veciños o pasado venres na noite aberta do comercio chantadino. A música e outros espectáculos como a maxia ambientaron a rúas da vila co fin de animar o consumo local, nunha noite na que os comerciantes ampliaron os seus horarios de apertura de ca medianoite e ofreceron exquisitos descontos no interior dos seus establecementos. O obxectivo era dinamizar na medida do posible a actividade económica e para iso a Asociación de Empresarios e Comerciantes importaba unha idea que xa ten experimentado numerosos éxitos noutras vilas e cidades. A idea era implicar a todos os sectores e os hostaleiros tamén se esforzaron con ofertas concretas e detalles que animaron a noite. O primeiro balance que os comerciantes trasladaron á asociación é bastante positivo. A iniciativa foi ben acollida e moitos queren repetir. Dende o CCA din que todo é mellorable, pero amósanse satisfeitos en xeral co trasladado polos asociados a priori. Quen máis e quen menos picou algo nesta noite aberta do comercio chantadino. Poucos faltaron a tradicional xuntanza anual da Cooperativa ICOS que congregou preto de 2000 persoas o pasado venres no mercado gandeiro de Chantada. Esta cea que acudiron alcaldes e representantes políticos da comarca e tamén de entidades como a Xunta de Galicia, coa presenza entre outras da delegada en Lugo Raquel Arias, contou por vez primeira cunha representación dos novos socios da zona de Silleda. Recentemente, os socios chantadinos aprobaron a integración de 3 cooperativas menores desta comarca pontevedresa e en vindeiros días quedan por darse os pasos definitivos para facer efectiva a nova ICOS. Polo momento, agricultores e gandeiros de Silleda fixeron acto de presenza nesta multitudinaria xuntanza. Unha cita ineludible para moitos. Tamén os representantes das administracións que louvaron o traballo e o novo escenario da cooperativa na súa aposta polo reforzo a través da incorporación de novos socios. En temas de leite, o tamaño das cooperativas importa moito a hora de negociar as condicións para precios e para todo o demais. Nós entendemos que para a provincia de Lugo é fundamental o desenvolvemento económico do medio rural. Este ano vai ser un ano tamén que vai marcar historia dentro da cooperativa porque volvemos a facer outra integración no sentido da que se fixo no ano 2000